Levoume a visitar sitios bonitos de Vigo e outros lugares de Galicia. Fixémonos moi amigos en moi pouco tempo. Tentaba ter os pés na terra. El pertenecía a un país que está nas antípodas, a 18.000 kilómetros de Galicia. Para min foi unha época difícil porque tiña sentimentos encontrados. Na que intentaba frenar eso que estaba a pasar entre nós, pois ao final, sí, pasou o que pasou e dímonos o primer beso. Kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. You wanna be loved. Marchou outra vez a estación de Guisar, entón eu funo despedir e pensei que non podía rematar, aquela historia non podía rematar así. El me propuso ir con él a mergullar en unha isla de Grecia. Eu preguntélle se só me estaba propoñendo ir a Grecia para mergullar. El dijo, non sei por eso. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabbed you by the wrist and directs you where to go. Hai xente que vive a vida sen atopar a súa oportunidade. Eu recoñecina en canto a min. Tiña a opción de ignorala e volver á miña vida ou de dicir, colle o tren a ver a onde te leva. Mandelle un email dicindo se a proposta todavía está en pé, vou para lá contigo. E collín o tren da miña felicidade. Colliches o tren.